Un xoves máis queremos aprender novos conceptos de medio ambiente e de ecoloxía. Botamos mando noso compañeiro Rubén Portas. Bo día. Hola, bo día. Rubén, o outro día falábamos de especies invasoras, pero de plantas. Hoxe falamos de... Hoxe falamos de fauna. Tamén invasora. Especies invasoras. Sí, sí. Ten algo que ver coas plantas ou non? Bueno, tamén é o que se introduce tamén teñen perxuicios no medio. Por exemplo, primeiro vamos a empezar por orden. Contanos que son, como podemos definilas ou algunha especie que vexamos normalmente non teñamos ni idea de que é invasora. Bueno, moitas especies, bueno, a máis coñecida de todas é o visón americano, que supoño que todos viron falar das soltas indiscriminadas das granxas de peletería. E bueno, outras especies invasoras, sobre todo de especial interés para os oyentes, son as especies que, como a tortuga de Florida, a especie pois que a xente colle, ten un acuario, ten na casa, o día de mañá medra e a solta. Bueno, pois ese animal en cuestión pois ten un serio perxuicio no ecosistema. Bueno, además da tartaruga está o cangrexo americano e unha serie de especies, sobre todo que parece que están afectando os ecosistemas acuáticos. Non temos especies que afecten concretamente ou de maneira tan forte os ecosistemas terrestres. Bueno, unha delas, como falaba, era a tartaruga Trachemis scripta. Sí, ese nome científico, a tortuga, ¿no?, de Florida. A tortuga de Florida. Bueno, pois cando a xente a solta a un medio, o que fai pois son depredadores voraces a maioría das veces. O que fai pois alimentarse un pouco de todo que hai. Entonces, introducindo un elemento alleo a un ecosistema, as outras especies, algunhas delas tenden a ir desaparecendo ou disminuindo os seus efectivos, o que fai máis propensa que unhas enfermedades ou calquer tipo de factor que as amenace faga que desaparezcan. Cando falábamos das plantas invasoras, ti nos contabas que chegaban aquí, que se adaptaban ao noso clima, por exemplo, aquí en Galicia, e competían coas especies autóctonas. No caso da fauna non é que compitan, senón que poden acabar con outras especies de aquí. Sí, a ver, hai distintos modos de competencia. Competencia polo hábitat, competencia pola comida e se depois a depredación. Eso xa non é competencia, sino é depredación directa. Do que falas ti, bueno, tamén hai especies que compiten. O está o pico de coral, que é unha especie de gaiola moi pequeniña e un paxariño pequeno, que a xente lle parece moi bonito velo na tienda, telo na casa. É un paxariño tan pequeno que adoita escaparse a maioría das gaiolas. Entón, que pasa? Que ahora temos numerosos picos de coral en casi todos os ecosistemas galegos. Que impacto pode ter unha especie tan pequena? Bueno, pois realmente ainda non se sabe, hai que ter un pouco de precaución, pero sí que estamos vendo que grandes dormideros desa especie, porque son individuos gregarios que andan en bandos grandes, sí que desplazan a outras especies que están amenazadas, como escribentas canaveiras, e que seleccionan un hábitat para refugiarse, pois ven eses grandes bandos, desplazan a esta especie amenazada, quedan ali a pasar a noite ou as épocas máis frías do inverno. Entón o problema mellor non é tanto ter estes animais como mascotas, senón despois acabalo liberando. Sí, bueno, eu creo que como todo hai que actuar no problema de raíz, para que ti non compres e para que ti non teñas pois non a vez en cando a idea de liberalo, senón que a vez en cando pois sabes que o animal pode escapar. Simplemente, pois, eu creo que temos que prohibir o comercio de especies que poden ser invasoras. E, a máis que xa hai unha boa listaxe delas, xa se sabe máis ou menos cales son. Logo se pode actuar dentro do problema a raíz. Outro problema que hai, pois, bueno, son cos insectos. Realmente, eso sí que é un problema gordo, porque non se descoñece moitas das especies que nós temos no ecosistema, para canto máis introducimos outras, que poden perxudicar as que descoñecemos. Es un problema gordo que hai que tratarlo con pinzas, e sobre todo, pois bueno, moitas veces é derivado de exportación de madeira de fora. Así que eu lle pido aos oyentes que si compran madeira, que sea madeira daqui da zona. Falas de problemas varios disto, dunha listaxe que poderíamos consultar para saber se cando mercamos, non sei se unha mascota, pero bueno, algún animal, algún tipo de produto, podemos caer neste erro. Ese listaxe, igual que nos contabas no caso das plantas, está accesible? Na web da Consellería creo que non, pero en distintos puntos da web o interesado pois pode poñer especies invasoras, fauna invasora, PDF, e lle veñen mollón de informes, además algúns deles moi bons. Porque, por exemplo, se prescindimos da tartaruga, que era un dos exemplos que nos poñías, que outras especies poderíamos ter de mascota que sí que son de aquí? Bueno, é verdade, eu non son moi partidario de mascotas, é verdade, pero sempre podes ter cans, gatos e tal, pero porque o problema das mascotas que estamos a potenciar un comercio moi fuerte, que introdución de especies ou exportación de especies dun país. Ahora mismo hai máis guacamayos azules en gaiolas, en xaulas,
que no medio silvestre. Es un problema muy gordo. O sea, o principal factor que amenaza a conservación de esa especie é a exportación de exemplares. Así que a tradición esta de ter mascotas é un dos principais problemas de que existan nos nosos ecosistemas fauna invasora. Sí, sí, claro, claro. Ademais, bueno, que ter mascotas, bueno, como se, moitos saben o perxuicio que teñen os gatos para a fauna local da zona, os reptiles, os anfibios e os paxariños. Eu creo que si queres ter unha mascota tens que tela controlada e saber donde procede. Bueno, simplemente son pautas básicas para ter un animal, pero moitas veces non se respetan. Unha cuestión de responsabilidade tamén. Claro, unha cuestión de responsabilidade, bueno, é saber que o que estás traendo a tua casa. E se non estás moi a favor das mascotas, que facemos con tantos cans e gatos que hai na nosa sociedade? Bueno, eu creo que unha esterilización masiva dos animais que están soltos. Recientemente tuvemos unha reunión do Grupo Verde Gaia coa Protectora de Pontevedra e a verdad que debatimos bastante sobre o asunto. En canto aos gatos que están asilvestrados, creo que debíamos pois unha esterilización masiva, en algúns casos, inda que a algún non lle guste, pois sacrificar algún exemplar en zonas onde eses exemplares sean conflictivos. Cos cans, pois xa se está facendo en certos puntos, porque se ve que os cans son un factor de ameaza incluso para poboacións de corzos, que, que parece que unha especie silvestre pode escapar nun can, pero non, se dan casos de depredación. Pois vexo que o tema vai dar para máis, así que falámolo noutro xoves. Vale, Rubén? Vale. Veña, gracias por estar unha mañá máis aquí. Gracias a vos.